A Xunta de Galicia vén de iniciar as obras de ampliación da actual estación depuradora de Rianxo. O proxecto que desenvolverá a Consellería de Infraestructuras a través de Augas de Galicia suporá un investimento dun 7,5 millóns de euros. Entre as actuacións previstas figura adecuar a capacidade de tratamento da planta ás necesidades reais do municipio e darlle solución á problemática actual derivada do excesivo volume de augas residuais na rede e da súa excesiva carga contaminante. Para conseguir todas estas melloras prevese realizar unha conducción de impulsión, a ampliación da propia estación depuradora e a instalación de novas tubaxes para o desaguadoiro. Os traballos de mellora na EDAR completaránse ademais coas actuacións que se están a executar actualmente coa construción dun tanque de tormentas e coa ampliación do novo colector, cun investimento dun 6,5 millóns de euros. O presuposto total da Xunta para a mellora do saneamento e o sistema de depuración de Rianxo achégase aos 14 millóns de euros, dos que o 80% serán financiados con fondos FEDER.